supe que entre o ano 2014 e o 2023 a comarca de Ferrolterra perda 17.000 habitantes comprendidos entre os 25 e os 45 anos, é dicir, na súa edade laboral máis, digamos, máis importante, unha comarca que ademais perdeu en torno a 15.000 empregos no sector naval e, polo tanto, unha comarca que agoniza, que pasa por unha situación tremendamente difícil cunha tasa de paro que ronda o 30%. Esta situación é evidentemente moi grave nos hosteleiros públicos, pero tamén o é nas empresas auxiliares do naval, perdón, que pasan por verdadeiras dificultades. No caso de hoxe, imos a falar de dúas empresas, Electroraima e Tecman, dúas empresas que prestaban un traballo, unha función fundamental no mantemento de grúas e grandes equipas mecánicas. Polo tanto, estamos a falar dun traballo altamente especializado e que implica o manexo e a revisión de maquinaria pesada, complexa e potencialmente, evidentemente, perigosa. Polo tanto, eran uns traballadores que reunían unha amplia traxectoria e experiencia nesta función, neste traballo cualificado, máis dunha década, e que, ademais, realizaban un traballo que é crucial, esencial, fundamental para garantir a seguridade, evidentemente, non só dos que realizan estas funcións de mantemento, sino de toda a plantilla que está implicada, dende logo, e afectada por estas grandes estruturas, por estas grandes máquinas coas que contan os hosteleiros, non? Sin embargo, a pesar deste feito, que é unha evidencia, a empresa pública Navantia vén de outorgar un contrato de mantenemento dos seus hosteleiros no que ten que ver con esa función de mantenemento de equipos mecánicos e grandes estruturas a unha UTE formada por Ferrovial e Elinco, en contrapartida, evidentemente, coas empresas que viñan realizando esta función que, como digo, eran Electroraima e Tecman. E se fai a través dun proceso de contratación no que non se contempla a subrogación da plantilla, como si se fai noutros lugares, así se fixo en Cádiz, como si se fixo noutros procesos de adxudicación. Aquí se defendeu unha iniciativa semellante con respecto aos equipos de limpeza, tamén en mantemento de Navantia, e que neste contrato supón, polo tanto, unha diminución moi importante da cuantía económica á nova adxudicataria. Polo tanto, estamos diante dun proceso de adxudicación no que se priorizan únicamente as cuestións e os aspectos puramente económicos, polo tanto, de carácter economicista, e que, evidentemente, ese carácter economicista e de aforro cae sobre o lombo, cae sobre as costas dos traballadores e das traballadoras que ven, en moitos casos, perdido o seu posto de traballo e, na maioría, empeoradas as súas condicións laborais e retributivas. Polo tanto, esta nova adxudicación supón, de facto, a destrución de máis empregos na comarca de Ferrol e, dende logo, de peores condicións laborais para unha comarca xa suficientemente, nos creemos, precarizada. Dende AGE denunciamos esta forma de proceder, onde se están a priorizar os recortes de gasto frente ás condicións de seguridade do traballo, posto que resulta unha evidencia que calquera reducción de costes en aspectos tan importantes como o mantemento e a seguridade de grandes aparatos, de grande maquinaria de grandes dimensións, pois implica un perigo que pode ser potencialmente grave para todos os traballadores, non? Esta decisión de entregar este contrato a unha empresa, ademais, multinacional, supón ignorar as empresas especializadas xa existentes e xa instaladas na comarca, polo tanto, empresas galegas que tiñan experiencia e solvencia na realización destos traballos. Frente a iso, se entrega a unha empresa constructora, neste caso Ferrovial, que, dende logo, a raíz do estourido do bulo do ladrillo, pois se está a introducir en sectores do máis variado, como poden ser os servicios, mantemento e outras moitas na búsqueda de novos nichos de negocio, non? Dende o noso punto de vista, estamos diante dunha actuación que, ademais
de empeorar, como digo, a situación laboral da comarca de Ferrolterra implicará riscos para os traballadores dos asteleiros, unhos riscos, como digo, innecesarios, posto que hai empresas, como as que citei ao principio desta iniciativa, que teñen experiencia, dende logo, contrastada e que poderían, dende logo, seguir realizando estas funcións. Estamos, ademais, diante dunha situación que se repite. Os comités das empresas auxiliares denunzan o lanzamento de concursos con ofertas un 80% inferiores que os custes estimados. Polo tanto, o recurte dos custes nas ofertas para conseguir os concursos están a poñer en perigo, non só, como digo, as condicións laborais, sino, como neste caso, as condicións de seguridade en que se desenvolven determinados traballos que implican un risco intrínseco á propia función que se realiza nelas, non? Os propios comités de empresa pois denuncian que se producen ofertas cun 30% de diferencia entre os diferentes competidores, o cual está claro que nos dá a entender que estamos nunha situación de selva laboral, de sálvese quen poda, con ofertas absolutamente salvaxes para conseguir concursos para despois, pois evidentemente, someter a unhas condicións prácticamente de esclavitude aos traballadores, que no caso das empresas auxiliares é tremendamente grave. Se teñen denunciado xornadas de traballo de ata 14 horas diarias, se ten denunciado unha pérdida salarial, no caso das empresas auxiliares, de entre os 200 e os 600 euros mensuais, dependendo dos traballos, e unha queda retributiva, de 11 euros por hora traballada. Polo tanto, estas condicións auténticamente leoninas non deben de ser amparadas por ninguna empresa, pero moito menos por unha empresa pública. Por estos motivos, pois formulamos esta proposición non de lei para que o Parlamento de Galicia inste a Xunta de Galicia a que de forma inmediata se dirixa a dirección de Navante, insisto, unha empresa pública, co objetivo de garantir a subrogación dos traballadores adicados ao mantemento do asteleiro da nova empresa adxudicataria para que manteñan o seu posto de traballo e, por suposto, as súas condicións laborais. E para que tamén, creemos que é fundamental, se dirixa aos responsables da SEPI e do Goberno para que se introduzan cláusulas de subrogación en todos os contratos das empresas públicas, sen agravios comparativos, e que se dé prioridade ás empresas locais para que fixen, evidentemente, emprego e riqueza no noso país. Creemos que esta é unha iniciativa razoada, razonable. Temos o antecedente da Comisión Terceira do pasado día 8, onde a instancias do BNGA se aprobou a subrogación dos traballadores das empresas de limpeza e mantemento, en este caso asumidas pola empresa Acciona. Nos creemos que se debe de facer algo semellante co caso dos contratos asumidos por Ferrovial nas empresas que se dedican, evidentemente, a esa función de mantemento dos equipos mecánicos, electromecánicos e das grandes maquinarias, como digo, porque tamén ten unha implicación especialmente relevante no campo da seguridade. Esperemos que se apoie esta iniciativa por todos os grupos e especialmente polo grupo maioritario. Mas nada, moitas gracias. Moitas gracias, señor Vázquez, por parte do grupo mixto. Señora Martínez, ten a palabra. Sí, ben. Eu quero empezar por decir que...